Estamos? Estamos en directo? Ostras, 5 menos 20 da tarde... Ei! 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 Como que? Estes ainda están cansados que foron ao Land Rover. Xulio! Espabila! Que estamos xa en directo. Eu estou descansando a vista. Bueno, que vas a estar descansando? Ti fotes ao oculista, non? Sí. Claro, así estás. Eu nunca dormí unha siesta. Mira, así está a xente na casa. Estou. Non veo ningún público hoxe. Estou como un burro car largas. Ostras, Eu estou cansado, iso que non fun, como vos son todo Land Pero Rover. ti estás sempre cansado. Sí. Vivo cansado. Mira, Ai. vamos ir espabilando, veña, Veña, va, que? levantade, e mentras tanto... Levantádeme. Eso, levantádeme Levantádeme. tamén. E mentras tanto imos ver que trae hoxe. Como é? Va, a mí avísame, Como é? cambia. Que non te durmas, Rosa de Cuntis. Son Rosa de Seville do Concello de Cuntis. Da miña casa fago un bizcocho moi sencillo. 4 huevos, 120 gramos de fariña, 120 gramos de azúcar e ralladura de limón. A bater as claras a punto de nieve e despois mezclar todo e metelo ao forno. Pero gustaríame que me dixerades vos outras formas de facelo. Un saludo a todos, especialmente aos meus netos. El que no baila no come bizcocho. El que no baila no come bizcocho. Espabila. El que no baila no come bizcocho. Que era de verdad que estábamos no programa. Señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato unha tarde máis na televisión de Galicia. Estades vendo a Begoña Espabila. Vázquez nas súas pantallas que onte arrasaron no Land Rover falando de conservas. Sí. Como vos sentiste, Xulio? Moi ben, moi ben. Ben? Manos moi ben. Para ser moi ben. Trataron vos ben? Trataron super ben. Super ben, super Eu ben. dixenlle a xente do Land Rover que o único que pedía é que vos trataran como persoas. Claro. No, mellor que personas nos trataron. Moito mellor, Como se foramos algo. E unha cousa chula que pasou é que comestes conservas caducadas de hai, que 25 anos, 26. Consumos preferentes. Non son Que caducadas. non... Xa dixo Eva, non caducan. Non caducan. Bueno, sí que caducan. Pero Son consumos preferentes. Pero unha caducada que de principio do século, non do 2000 ou así. Do 2000, sí. Ostras. Sí. Está boa. Está boa, sí. Si Está tiña un poquinho amargor o aceite. Por aceite. Pero despois ben. Despois ben. Bueno. Aquí estamos. Pois, señoras e señores, siguen vivos, como podedes ver, Rosa de Cuntis que nos pedía biscoito. E nós imos facer, evidentemente, biscoito e non voltas co prato, Xulio. Biscoito. Unha torta núa vou facer. Un biscoito nuo. Ben, sin nada. Chamas así, é unha receita italiana. Cal é a peculiaridade deste Que ben te expreses para estar dormido, Deste biscoito, sí, porque eu espabilo estou xa a hacer. De golpe, veña. Mira, vamos a facer unha masa de biscoito relativamente normal e despois o que leva polo medio é unha crema pastelera que vamos botar no almohado antes de meterla no forno. Entón vai nos quedar... Neste caso, ten que estar moi fría. Como non vai estar moi fría, vai quedar dentro do biscoito. Se non Vale. quedaría fora flotando. Vai ser unha larpeirada, pero ben bruta. Moi rica, moi rica. Destas que... Moi que non rica. eres... E despois vou facer unha salsiña de ron. Ostras, que rico. Por la mañana café, Pola tarde, ron. Por la tarde, a voltas co plato. Por Pues eso. la noche. La noche Robert. Tonight Show. Veña, pois Xulio Mato vai facer unha torta rechea de crema pastelera cunha salsa despois de ron. E Begoña? Pois o meu hoxe, voulle poñer o nombre, porque nadie me dixo que Mira. dixo, que fai o que queires? Pois un morenito. Vou facer. E que leva o teu moreniño? A ver. facer un morenote. Eso, moi morenote. Que vai ser? Vai levar un poquinho de aceite, cacao, vámoslo facer cunha salsiña de pordavelás e chocolate branco. Sí. E peras. Ah, vai ser a repera. Sí, bueno. Como fía, O sea, ti podes te rir porque xa eches moreniño, pero non te podes rir porque é a repera. Non me fixo moita gracia. Bueno, a ver, Sí, ponme no, rir. foi gracioso, foi Sí. gracioso. ¿no? Bueno, vamos a empezar. Vamos a empezar. Señoras, señores, cociñamos na voltas co prato, imos con quen? Quen quere empezar? Conmigo. Igual. Begoña Vázquez, vamos, veña. Dame un pouco. El sabor, sí, porque tú eres la pastelera de... Mira, vamos a fazer unha cousa. Vou botar esta nata e aquí. Pastel. Vale. Vamos vamos a facer un amoado. Begoña, creo que tiñas que saudar a alguén. Teño que saudar, sí, é verdad. Mira, teño que saudar a Lito e a Concha do Grove. Lita e Concha do Grove están saudados. Así que un bico moi grande. Este ano vamos conseguir que vayas a orquesta. Eso prometido, ¿eh? Sí. Dios, é que además Sí. sería tan bo baixista, mira. No, nos vamos a intentar... Si baila, que... cachete con cachete, pechito con pechito. Mira, nos vamos a intentar que toques o baixo. Vamos a intentar que subas ao palco. Vale. O palco xe subí moitas veces. Moi ben, pois saudamos a xente do Grove. No Grove estivo traballando Begoña Vázquez. Sí. Moitos anos, por eso sabedes que sabe limpar tan ben o peixe.
E a xente da casa xa sabe que nos pode chamar ao 664-483-419, teléfono do Voltas co Prato, para o que queirades, se queredes falar con nós, e, por suposto, se queredes gañar cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da Dos televisión. biscoitos. Da televisión dos biscoitos. E dos morenitos. Está ben. En Galicia somos expertos nos biscoitos, entón, Sí. falemos de biscoitos, Begoña Vázquez. Bueno, ese é un tema bastante arriesgado no meu caso, eh? Por qué? Porque sí. Por qué? Porque, a ver, un biscoito é aquel que non leva unha graxa. Neste caso, este leva unha graxa, entón son máis tirando a un cake, tipo cake, vale? Con manteigas, rollo así, non? Sabes o que é? Un aceite, unha manteiga, sabes o que é unha graxa animal... Como a cake de ordes. Como cake de orde, sí, Ves? que leva graxa. Ves? Exactamente. E ahora dis, Fran, Ostras, sí que eres divulgador, Fran. Bueno, vamos alá. 230 de azúcar, 250 de azúcar. non sabes nin as cantidades. Estou contando as colleres. Empezou a botar, No, sí que me sei moi colleres, 25 gramos por cada culler. Pero cada culler depende do que enches, non? Bueno, máis ou menos. Aproximadamente. Telo aí... Aprox. Vale. E aquí o que fai falta, non fai falta esponxalo. Por qué? Vale. Porque nós o que vamos lle dar é, vamos lle meter un impulsor e vamos lle meter unha graxa. A partir de que lle metemos sempre unha graxa a un tipo este tipo de bizcoitos, podes nos quedar abaixo. Entón Como? sempre podes nos quedar abaixo, sí. Espera, como se nos pode quedar? Así, abaixo. Entonces, co impulsor vai para arriba. O impulsor Vamos a impulsa. botar, exacto, vamos a Vale, botar. ahí está. Ahora, fariña, que son 230 gramos. 230 gramos de farina. Sete, aí vai. E, xa ca fariña, vamos a engadir o cacao. Canto de cacao. Por de cacao, 35 gramos. E recordade que o tema da repostería sempre é un pouco ser químico, non? Matemático, alquimista. sí. Hai que clavar as cantidades, A pastelería é moito máis fina do que é a cociña salgada. Pero, bueno, na cociña salgada tamén hai que respetar as fórmulas, porque se non respetas as fórmulas... Pero igual a lías antes na pastelería, non? Sí, lía antes na pastelería. Na sobremesa. Sí. Bueno, é así. Nós estamos poñendo moitas veces o de abaixo, as letras aí abaixo, e as palabras, para que o vexades ben, para que o escribades e o anotedes, porque moitas veces, por fallar nunha cantidade, liache la parda. Sí, liache la parda, é verdad. Ai, Pero bueno, a ver, os biscoitos normalmente sempre teñen máis ou menos as mesmas cantidades, permutando as fariñas, por exemplo, non podemos, neste caso que usei fariña de trigo, non podemos, pois unha fariña de amêndoa mezclada con un poquinho de fariña de arroz, sabes, eso podémoslo ir cambiando. Vou marchar con Xulio, vale? Vale, Por vou favor. botar, mira, vou botar a graxa. A graxa? Aí vai a graxa. E o impulsor. Manteiga, entendo. Sí, manteiga. E o impulsor. E o impulsor, ya falta un pouquinho de impulsor. aceite. Vámonos impulsar a que Xulio mato. Aí vou. Listo, pode marchar. Como? Aí está, o campeón. Pouco se fala, do meu libro. Pouco se fala do meu libro. O campeón, o campeón. Onte volveu con papá. Aí está, Pero, no, claro, non le bacho a Land Rover. Non me acordo. Sabes que non me acordou onte? O que? Do Land Rover. Posturarnos pas badaladas. 12 badaladas, 12... 12 biscoitos. 12 biscoitos. 12 badaladas. Exactamente. Non nos acordou. Pero como... Os nervios. Pero a ver, Home, estar diante dun divulgador non se fai todos os días. un divulgador de qué? Bueno, Da unha palabra, cremiña. da palabra. Unha cremiña. Veña, Xulio Mato, como vai ser a Mira, tua... unha crema pastel. Aquí teño Vale. unha codilla de limón. Como non, Xulio Claro, Mato vámola a metendo os aproveitar, dedos vámola a onde apro- ferro. Mira, vámola a apretar para aproveitarlle ben os aceites. Mira os aceites, ves? Guau, salen aí. Isto vamos a facer para que refríe un pouco porque é o que vai ir por dentro, vale? Do biscoito. Mira, temos aquí o leite, 300 de leite. Vamos a botar ahora 200, Leite condensada. 200 de leite condensada. Ia. Isto é- 300 pon aí, No, 300 de leite e 200 de leite condensada. Ah, sí, perdón. Perdón. Que eu fixen os deberes. Culpa miña, culpa miña. Debe de ser a primeira vez. que faço deberes. Outro día nos fago, pero hoxe fixenos. Debe de ser a primeira vez. Bueno, mira, e aquí vamos a botar ahora un poquinho de manteiga. Tamén, ti. Sí, Tamén necesitas grasa, ti. un poquinho, eu necesito grasa sempre, sí. Mira, e aquí temos, isto sí que non me acordo, serán 25 gramos de maicena, 40 de maicena, perdón, Vaya. e 2 ovos, vale? Vale. Prende aí o lume. Prende che o lume. Entón, A esto, canto? A tope.
Atópolo meio. Entón, ahora isto vamos a meter aquí. Vai. Hai que estar moi pendientes para que non se nos agarre, porque o leite condensado pode Vai. facer que se nos agarre. É como unha torta larpeira, non? Como unha larpeira destas, Sí, así. sí, La- sí. A mí O que pasa é que encántame a larpeira porque Pero queda... leva moita máis cantidad de crema pasteleira. Pero esta, encántame porque queda como moi fresca por dentro, Moi sabes? rica. Sí, pero bueno, porque moitas larpeiras van humedecidas Sí, tamén, sí, por eso, a min gusta Esta no. humedecida. Eu son de fan da Claro. larpeira así humedecida. Ai, é que me encanta. A mí tamén me gusta moito, bo. Además é un vicio. Ahora metería... É que é unha hora para tomar unha larpeira ahora, Verdad, verdad? verdad. 5 da tarde, Pues- estás co pues café... outro día facemos unha Na larpeira. casa, vendo a voltas co plato... Temos que facer un día de conservas. Caducadas. No, eso é igual. Eso é igual. Sí que é moi importante, os que viron outro programa o de Lanrobe, xa explicamos que hai que ter Sí. en conta cando unha está fora do consumo A preferente. ver, se está así hinchado, non lle fajas moito Claro, se caso. está hinchada, ou se fai ou se saca burbulliñas, non se pode... Cando consumir, abres. Cando Se fai... abres. Se fai... Ten a toxina botulímica, o que Claro, é. pois pode ser. Sí, sí. Clostridium botulinum, que é moi peligrosa. É moi peligrosa, é moi peligrosa. Pasada, como... Eh? Mira, ahora que isto que nos exprese, que pasou? Que Para, pasou? para. Que pasou? Estamos entrando Home, xente en non é directo. normal, No, no, normal. por favor, vamos mostrar ao público Ah, vais. do Voltas co Prato porque está entrando xente en directo. Pasade, pasade, no, pasade. Estas cosas pasan na televisión de Galicia. Mira, bota para aí, Luis, bota para... A ver se os vemos. Aí está, mira. Moi guai, benvido. Mira, pasade, sentadevos. Sí. Benvidos e benvidas, veña. Hai xente de Silleda, xente guapa de Silleda, xente de Contis. Ole. Esa esquina te debe que deixar, No, esa sola, a última, na máis. Esa siento solo para invitado do programa, O resto, idevos sentando, sí, veña, pasade, benvidos, Mira, benvidas. no tempo que entra este público faixe unha crema pastelera, Ves? ves? Fixemos Xa unha temos, crema. Xa temos. Aí está. Non sei se ve. Sí, ahora ves, escoítase de todo, ahora mismo. Espesota. E agora vamos a deixar aí que repouse. Mira, eu creo Bueno, que pasou lo? que a convidada está por aí, vamos a chamar, Xulio. Sí, home, claro. Veña, recibimos cun forte aplauso. Xa estades adestrados e adestradas para aplaudir, Chegartes e xa tedes que saber como... Aí está. Xa tedes que saber como vai. Que pase. Recibimos cun fortísimo aplauso a Rosa de Cuntis. Un aplauso para ela. Hola, Rosa, que tal? Como estás? Como estás? Benvida. Rosa sufriu casi un atraco. Por chegaches, colleronte así, pip, e puxeron para Voltas co Prato. É ou non é? Sí. Bueno, pois ela como é guiadiña e mandadiña, Viñas co público, claro. viña, pues. claro, viña con eles. Entón, Rosa pedíanos un biscoito. Un biscoito. Xulio, que vas facer? Bueno, pois mira, eu vou facer Bótate para diante. un biscoito bastante tradicional, bueno, máis ben é un cake, como di Begoña, pero que chamamos nas casas un biscoito, vale? Correcto. Que leve grasa, nos na casa chamamos un biscoito igual. Que vai levar así de peculiar? Vai levar un poquinho de fariña de amendo mesturada ca fariña e despois vamos a meter dentro, polo medio, esta crema pastelera. Ostras, fixo, Vale, que mira, vai ir ao forno, o sea, vamos a facer o almohado, vamos a botar a crema e vai ir ao forno todo xunto. no que se sentaba a xente fixo a crema. E despois gusta chorrón? No, podelo decir, muller. A ver, podele dicir, Rosa, non pasa nada. Vamos a facer unha salsiña despois de arroz. bizcocho, para sí, acompañar. Xa verás que vamos a quemar un poquinho o alcohol. Viches como fixo? Bueno, no bizcocho, sí. Como claro. No bizcocho. Fíxame vale, se ti che gusta o biscoito, e mira, e xa está unha cremiña Que moi chula. fácil que Perdón, o vale. peculiar da crema tamén, que leva leite condensado no sitio de azúcar, vale? Entón quedanos máis cremosiña, Pois... quedaron moi ricas. Rosa, esta é a idea de Xulio, que che parece? Ben, de Sí. momento moi ben. Compras de momento. Sí. Bueno, Vale. pois moita gracia. Pois vamos a ver se lle compras a Begoña Vázquez a súa. Arrímate, por favor, aquí. Bueno, Bueno, pasa a mesa das peras. Peras con chocolate. Peras con chocolate. tes pereira, ti? Sí. Ves? Home, claro. É que, Moita xente ten Quen pereiras, non eh? por favor, quen ten un cacho de terra ten que ter unha pereira e unha maceira. Sí, bueno, maceiras teño moitas. No, tú xa. Pereiras, sí, pero maceira, vamos. Vamos te chamar o home da sidra. Enterte en maceiras. Veña, como vai ser? Bueno, pois eu como facer é un bizcoito de chocolate, leva un poquinho de aceite de oliva, un poquinho de manteiga, fariña, ovos e un poquinho de impulsor. Despois vamos meter as peras enteiras dentro do molde e vamos rematar cunha salsiña de chocolate branco con abelás. Que tal te levas co chocolate branco? Ben, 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 ben. Ben. Sí. Pois así. Peor cara lle puxo o ron hasta que dixo que sí. Bueno, o ron vai ben sempre un pouquiño de bizcoito, bueno. Exactamente. Rosa, non sei, dime ti.
Non sei, este pareceme moi peculiar, que as peras así inteiras parece moi... É que peras con chocolate, verdad? buenísimo. Sí, pero aquel tamén está moi ben, non sei, a ver Crema agora ao pasteleira. final. A ver ao final. Veremos que é o que pasa, no programa. Vouche O pedir cuchillo que é vayas adecuado para pelar O as cuchillo, peras. eu xa estaba pensando, digo, alguén me vai dicir algo do cuchillo. Por qué? Por qué? Joder, no. Porque é enorme. Porque é enorme, Ay, que olvídeme de coller unha puntilla. Queres un pequeno? Pero corta, no, que va. Pasa Digo, nada. sabes que estamos facendo unha competición de Xulio contra as rapazas todas e as rapazas van daquela maneira. Vamos mal, Rosa. Vamos mal, Rosa, por Dios, axúdanos. Vamos moi Que é moi mal. ben. Non te quero condicionar, pero as peras están boísmas. E o chocolate tamén. Veña, Rosa, A ver. vai a zona de sufrido e despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Rosa de Cuntis, que está con nós no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Vale, en Galicia son famosos os nosos biscoitos caseiros, os que poñemos ao carón do café a hora da merenda o día da festa, xa sabedes. En Carral hai o meimón con forma de coroa circular de toda a vida. En Pontedeume ou Areas as biscoitadas propias de grandes acontecementos. E tamén hai a torta de guitiriz ou ordes. Así que sí, neste país sabemos de biscoitos. E hoxe dámoslle unha volta. Xulio faino cunha crema pasteleira ao estilo das famosísimas tortas larpeiras, un plan sen fisuras. Pero Begoña non queda atrás, porque se algo nos gusta neste país é sacarlle partido ás froitas da casa. Así que moito ollo, un biscoito con pera é unha desas sobremesas inesquecibles, das que seguro que pedimos a receita. Probade na casa e facede que familia e amigos sexan xuíces desta competición imposible. Xa nos contaredes, como sempre, en @avoltascoprato. Seguídenos, Porque moitos seguirnos cando nos regalamos bacallaos, pero o resto do ano, que? Hai que estar aí, apoiando o programa local, como o comercio local. Hai que apoiar o feito aquí en Galicia, así que seguidnos. Veña, vamos con Xulio. Ou non? Completamente de acordo. É pasteleiro, tem sempre Aí tedes, o meu amigo pasteleiro. No, últimamente estáse especializando nas sobremesas, Sí, boa, estou feliz. Estás, mira a cara de felicidade que tes. Estou feliz. No, ponlle a cara de felicidade á Estou cámara. feliz. Canto das aguantado sin feliz? Boa, eso é eterno, a felicidade é eterna. Bueno, un almohado moi sinxelo, Non vale? me gusta nada a sobremesa. Nada. De nada. De nada. Pero salen ricas, Quédanche bastante Bueno, mira. ben. Bastante estás ganando por non gustarche. Home, claro, porque eu esforzome. Elas veñen sobre seguro, porque son grandes reposteiras todas. Pero, que me vas, contar o amoado? Home, claro. Vale, pois queda quietiño, así. Así, tal como estás. Pon a cara esa de felicidade. A de felicidade. Esa cara. Ai, cociñamos no Voltas co Prato, pero tamén cociñan temas moi interesantes os compañeiros do Quen anda aí? John Fontaine, que tal? Boa tarde, Fran, boa tarde, Xulio. Sí que estamos cociñando moitas cousas, moitas temos no programa, pero hoxe imos estar con Eduardo, un vecillo de Miño que ves obrigado a derrubar a súa casa. Aí a teñen. Despois de tanta borrasca, hubo un corremento de terras, a casa desprazouse 6 meses e a inclinación é visible. E ollo porque cada día cede un pouco máis. E hoxe tamén imos falar de lamprea porque está de plena tempada. Pregunta para os compañeros de Voltas co Prato. Cociñastes unha vez lamprea no programa? Sí. No programa... Sí, No no. programa sí. No Sí. programa sí. E con grandes datos. E con grandes datos de audiencia, verdad? ¿Ah, sí? Justo máis a xente a lampreo que a mí. A xente gusta o sangue. Sí. Hoxe imos ter lamprea no programa ven da man de Duarte. Esperemos que non a cociñe el, pero imos a probar na nosa taberna o Barolleiro. Ustedes convidados, si queredes Pois que pasar por teña taberna. cuidado, que non é fácil. Non é fácil fácil preparala. cociñala. Bueno, gracias, John Fontaine. Seguimos aquí no Voltas co Prato cociñando como See cada you. tarde. See you, John. See you soon, John. Estábamos como amoado, non? Almohado, mira, azucre e ovos, vale? Metemos así uns viaxes hasta que palideza un pouco, vale? Quitar ese amarelo fuerte. Que Mira, vamos a palideza botar. un pouco. Que palideza, que cambie un poquinho de color. Xa, vale. Que empiece a emulsionar. Vale. Mira, vainilla, un bochorro. Vale. Leite, o mismo chorro, 50 e 50. Vale. Oye, 50 e 50 non, perdón. Un chorro de vainilla e 50 de leite. 50 de aceite de xirasol. É que na casa están vendo por aí abaixo, menos mal que se fían máis do escrito que do falado. No, pero que dixe, non dixe nada mal hasta ahora, creo. Si se fían de Xulio Mato... Bueno, aténdeme. Mira, ahora vamos a meter un pouco de herradura de limón. Esto queda súper rico, aromatiza. A min gustame moito, a Mira como verdura cheira de o limón. limón, mira como cheira. Non me se me No. Hable moi ben, Ademais, sempre lle queda ben o biscoito, o limón, Sempre é queda unha ben. cousa... E a laranxa tamén queda moi ben. A laranxa, E o ron.
Por la mañana café, por la tarde ron. Eu, bailar non, pero cantar... Sí, pero bueno, tes un Sabrás shot. cando saquen o Cantamos Celebrity. Aí vou. Tes un sotaque puertorriqueño, ti. Escoita, 8 gramos de lévedo, vale? Este impulsor químico, que é aproximadamente medio sobreciño destes, vale? Son ser de uns 15 gramos. Bueno, esta marca, hai outros de 12, esta poñía 15, entón medio. Encántame que chamen impulsor en vez de chamarlle lévedo. Porque non é o mismo, o lévedo para mí é a levadura, este é impulsor químico. É impulsor químico. Vale. Vamos a impulsar as carteiras da xente da casa. E agora, vale, boto a fariña, e así vou remexendo mentras ti impulso as carteiras. Veña, impulsa aí a fariña tamén. Aí está. Vamos a impulsar as carteiras da casa coa pregunta de concurso. Como se chama o biscoito que fai hoxe don Xulio Mato? Torta nua, biscoito nuo. Nuo. Nua. Nua. A ver se se aclara a directora. Nua ou nua? Nua. Tú, porque é torta ou biscoito? Ah, non, se é biscoito. É unha torta nua, pero é un biscoito, non deixa de ser un biscoito. Por eso me liei eu. Biscoito nua ou torta nua, como Torta queirade. 664-4834-9. Impulsade a vosa vida, impulsade as vosas tortas, impulsade os biscoitos, impulsade os petos. Impulsádenos para dar as badaladas 2026. 12 meses, 12 badaladas. 12 biscoitos. 12 impulsos. 12 Veña, impulsos. 664-4834-19. Deixamos a Xulio Mato, imos con Begoña Impulsación, si me decir. Toma, ahora. Non se pode así. Isto non é imposible. A ver. Isto sí non se pode. Begoña Vázquez. Ay, amor hermoso. Que falta outro bailando, por Dios. Begoña Vázquez. Vamos Como alá. estás facendo, va? Por nada, vou tostar as abelás para facer unha salsiña, vale? De abelás con chocolate branco. Oh, que rico vai estar isto, Botei un poquinho de aceite de oliva, como xa o bizcoito vai con un poquinho de aceite de oliva, vai nos quedar de maravilla, así. Atención a isto, porque Begoña tamén é de impulsar moito as papilas gustativas da xente da casa. Chichi. Mira, xa a temos aí fervida. Dixo que sí, que ela... Vamos a colocar para facer bizcoito. Ves, para facer este tipo de bizcoitos que son así, con aceites, manteigas ou así, quédanos este tipo de masa, vale? Que non é unha masa... É espectacular. Claro, pero non falamos dunha masa tan esponxada como pode ser Sí. outro tipo de bizcoitos. Entón vamos colocar as peras. Vale. E vas botar, o sea, as peras van ir... Atención a isto. As peras van enteiras. Van enteiras. E non era mellor botar a masa e despois colocar as peras? No, porque é así. Mira, a directora quere velo. Entón vamos facer así. Así vai. Metelle unha culler debaixo. No, Vale. así non me vai tamén a min. Nada. Ai. Pero non podes Un sacar pouquiño. as peras e despois poñer as peras. No, non podes. Por qué? Non é lo mismo. Por qué? Por que non? Porque así queda quieta no sitio, E cañotas. así quedan quietas e aparte vamos botando, vai crecer a masa ao redor delas. Da outra maneira, non nos van quedar asentadas na parte da baixo. Estás inventando. Eu creo que- Pódelas enterrar aí, estás inventando. Gracias, Julio. Nada, que Porque este como que non o é ten. como non ter nada. Vou separar o leite tamén, vale? Con nata. Aí vai. Non, deixa, ahora xa estou eu. Así vexo como fai. Catro peras enteirísimas. Catro peras. É buenísimo de botar, eso, É unha masa moi Agarra o papel, sinxela. calla, fai así A ver, pero vamos a ver. Hai que dicircho todo. O sea, é que, de verdad... Mira, isto queda rico no, lo siguiente. No, sí, sí. Mira. Eu digo vos unha cousa, non sei se se pode ou non, pero eu facía ao revés, Sí. Sí. Eu botaba Por eso. primeiro... Tú que eres? facía a masa Cociñeiro? Tú toda que eres? Cociñeiro que eres? E despois enterraba as peras aí. Tú que eres? Tú eres divulgador? Divulgador e comentarista deportivo. Eso, de correcto. Sí, é verdad. Sí. Bueno, mira pa aí. A ver, faime gol. Nalgaunas. Que che pasou? Gol. Que che pasou na Jorge? É que eu non nunca o fixen, parece Como gracioso. fixeches? Como chihuahua. Oye, moi bonito, eh? Moi bonito. Moi bonita, Moi Mira que ben bonito. Moi bonito, Bego? Moi bonito, Espectacular o tema das peras, Moi bonito. Sí. Igual- que non teño igual na pereira. recuperas, igual recuperas. Estamos no momento preciso. No, momento exacto. Momento exacto para comprar as pereiras, as maceiras e todo eso. Impúlsalle aí á xente a Para comprar. que estén inxertadas xa. Sí. E o seguinte ano xa temos algunha pera ou algunha maceira. Ah, que sí, Tú que sabes de maceiras. Sí. Mira como está o forno. Mira pa aí. O forno está algo... Está o forno na casa do cura. Ai, Dios mío. Bueno, todos sabemos o que pasa aquí. Hai magia. Hai magia, de verdad. Tempo e temperatura, Begoña. Tempo e temperatura. A esta temperatura non se coce nunca, pero neste caso 180 máis ou menos unha hora. A esta temperatura, no. Pero a unha temperatura elevada sí que se vai cocer perfectamente. 180 unha hora. 180 unha hora máis ou menos, depende do forno. Vamos a repartir carne. Gracias. Tira. Sí. Veña. Imos a Pontevedra. Hilda, que tal? Boa tarde.
Hola, boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois moi ben, moi ben. Que tal está a temperatura no Lérez? Bueno, aquí perfecta, de Ves? momento. Un diazo. No, é que hoxe... Mañá xa chove. É máis, hai que aproveitar hoxe a sair despois do a voltas co prata e do can anda aí. Porque mañán xa... Mañá... Mañá xa chove, xa chove. Mañán xa dá mal asunto. Veña, por 50 euriños, vamos alá. Como se chama a torta, o biscoito, máis ben, que fai hoxe Xulio Mato, o cabelo prateado da Televisión de Galicia? Biscoito nua. Moi ben, veches? Moi ben. Moi ben. Plateado vas tipo de camiño, Eu tamén. sí, eu sí, eu sí. Eu ainda son mesturado, gris e negro. Bueno, xa, bueno. É clareado por aquí arriba. Bueno. Bueno, Hilda, un bico moi grande, gracias por chamar. Cañotas, non vas a vir a festa do caldo galego? Vou ao caldo de Mourenta, exactamente, a Xulio Mato tamén. O domingo, dale o pregón. Eu son embaixador. Volvémonos ali porque estamos ao lado. Bueno, pois pues, entonces vennos ver, ven saudar, ven sacar unha foto, dar uns bicos, non? E traer 50 euros, habrá que tomar un viño. Exactamente. E traer 50 euros, pagas un viño e tal e cual, non? Non hai problema, gastámonos todos ali. Bueno, un bico grande, vémonos o domingo, entón. Veña, Vale, gracias. chao. Chao. Xente de Pontevedra, é verdad? Home. Que estamos dando o dar o pregón, e vou subir comigo ali ao palco, ao embaixador Xulio Mato no caldo de Mourento domingo. Julius, Ahora ahora o pregón. creo que a a unha, sí. A unha por aí. Hai caldo cocido. Veña, vamos pa aquí, mira. Crema pastelera. Almohado. E bótala así por riba da almohada. Claro. En cru, Claro, En cru. esto hai que intentar deixar un poquinho de separación para que vaya medrando alrededor. Así como o de Begoña medra alrededor das peras, este alrededor da crema. Non ten que ser todo... Pero a funde ou vai subir por riba? Bueno, eu non sei que me dá que a maxia que fixeches a regular, entón quedou no medio, pero o ideal é que quede por riba, vale? Ou igual non era o molde O adecuado. sea que sodes capaces de botarme a culpa a min incluso cando as couras son feitas antes do programa. Temos esa jeta, sí. Xa, Somos esas persoas. xa. É que Como normalmente é a tua Bebo? culpa. Sí, claro. Esto xa verás que rico queda, Home, ten que E quedar ahora, hoxe. salsa de... Ron pola mañana. Bueno, 180 graus, uns 40-45 minutos. Vale. Vamos allá. Este forno ten algún problema? Este ou- forno, o problema que ten é que está frío. Pero, Tamén, non? claro, Nada. pero é a maxia da tele. Por eso despois eu vou facer a maxia de sacar a miña torta rematada sin guantes. Perfecto. Diante de todos vostedes. Eu non voulle botar o trapo. Vamos coa salsa de Begoña, veña, que Begoña quere facer unha salsiña, va. Bueno, temos aquí Creo que Xuri tamén vai facer a salsa de ron, así que queremos ver as dúas. Dalle a caña. miña é moi rápida. Un Veña. pouco de aceite de oliva, as abelás aí, e aquí teño a nata, un pouquiño de chocolate branco, e o que vamos facer é terminar de infusionar as abelás ca nata e co chocolate. Ah. Fixencho rápido e ben, E mestúralo así co aceite e todo, sin problema ningún. Claro, é unha graxa. Moi Non ben, pasa moi nada, ben. claro. E o chocolate branco que é? Oh, que rico. Que rico vai estar iso, eh? Entonces agora vámoslo deixar que se E cociñe. a salsa que faz, botas ya despois por riba ou como vai? Ou é pa mollar? Isto xa é un postre. Sí. Isto xa é un postre, porque isto déxalo enfriar, porlle un pouquiño de helado, xa tes un postre. Oh, que rico. Vale. Digo, Ou tes o bizcoito teu preferido en casa, podes facer esta salsa. Ou tamén a de Jules. Escoítame, isto é para mollar ou vas botar por riba? Voulle botar por riba. Oh, que rico. Veña, vamos con Xulio Mato. Mira, máis rápido ainda. No, para a música que quere. Rápido, Para. Aí está. Azúcar, nata e unha ramiña de canela. Ya, vamos. E aquí temos un poquinho de maicena e un poquinho de leite. E aquí temos un chorretón de ron. Que vai. Ala, salsa Xa lista. botou Está pronto ferva o O sea, mercado. non se viu, pero dá igual, el botou aí todo. Xa está, o ron. A nata ten esa cor polo ron. Mira, e agora, tan pronto empeza a ferver, botamos a maicena. Ligar, chao pescado, salsa lista. Que queremos unha cobertura po biscoito, un poquinho máis espesa. Que queremos para acompañar, un poquinho máis ligeira. Tampouco tiñas que ir tan rápido. Vale, vou repetir todo moi despacio, cañota. Vale. Nata Non e teño azúcar. tempo. Vale, entón sigo. Vou ir falar co público da Voltas co Prato. Nata, azúcar, esta ramiña de canela. A leche dela. E deixáchelo aí infusionando hasta que empece a ferver. Sí, mira, xa está empezando. Ves como empeza a ferver? Sí. Velo. Sí. Claro. Entón ahora vamos a ir botando, non vamos a botar toda a maicena de golpe, porque Perfecto. vamos a ir buscando ya textura, ¿vale? Pois veña, marchamos. Imos coa xente de Cuntis que está no Voltas co Prato. Vamos falar. Gracias por vir, que non vos dixen nada. Gracias. Ai. Bueno, sabes o bonito de que hoxe non houbera público? Cando empezamos. Había escaleira. No, empezamos dormindo aí nós. Pois, aí. Estábamos botando unha siesta, eles dous aquí, eu aí, e de repente empezou o programa, sonou unha alarma, e despertáronos en directo.
cousas que pasan na televisión. A ver, cal che pinta millor? Non sei, as dúas teñen boa pinta. A das peras píntame moi ben, E outra tamén, pero non probar xa direi. Non é unha pinta como... Xa non lle pon mala cara ao ron. Xa non. Xa non lle pon. Antes poñelle un pouco. Isto, buah. Vamos ver de Begoña, veña, vamos para lá. Dámoslle un aplauso. Vende Cuntis. Alá, por favor. Aí vamos. Aí, abre, bueno, xa abriu ela. Vente por aquí. Cuidado que está fervendo, Sí, ferve unha cousa. Sí, ferve. Ai. Mira que medrou. Vamos alá. Viches? Guau. Gustouche, porque os estou preparando para ser actriz, ahora xa non quero ser influencer. Guau. Aí está. Bego, ¿esto qué? Eso... Aparte. Fáiselle así. Bueno, Sí, xa o está. sei, moi ben. Se ainda por riba que yo digo... Vamos alá. Bueno, Vamos se queda morenote, Vamos cortar por aquí, sí. Ostras, que Aí chulo. vai. Vamos a cortar xusto por a periña. Mira. Buah, coito. Mira. Aí. Pois agora que vemos esa imaxe, a pregunta é evidente. Que froita lle mete Begoña ao seu biscoito? Peras. Pera. Pera. 6644834, un nove Peras. chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Que froita ves aí ti? A pera. Por chamade, 50 euros. Quedouche bonito, Begoña? Sí, quedou bastante ben, Que pasada. Xo destino. Que esperabas? No. Que espera? Que espera? Espera. Bota ya sal, Sandra, bota Una ya sal. repera. Ai, si o dijo non é gracioso, pero si diste sí, ¿no? Ahora a salsiña de Avelás, Oh. que estaría moi ben, que sabes, que estuvera un pouquiño reposada, para que non este tan quentiña. para que Tampouco pasa nada Non porque pasa nada estea porque así, vai estar moi boa. Ainda encima ahora co biscoito, que Moi bonito. non está tan quente como saliu do forno, está un pouquiño máis morno. E entón, quedalle ben así un pouquiño de salsiña Acaba quente. Begoña que tengo que... Eu xa estou. Ah, vale. Vamos a dar, como non, un aplauso a Begoña Vázquez, Gracias. que onte arrasou coas súas latas de conserva no Land Rover. É verdad, Carxeu viñas, Vamos con Xulio, veña, vamos con Xulio. Eu que había o postre das peras. Ah, sí, mira, espera, mira pai. Vamos alá. Sale. Mira. Xa está temperado e Está todo, temperado e todo, Está mira, temperado e vai. todo. Entón, mira, vamos a quitar... Atención, porque aquí vai a ver polo medio crema pasteleira, Eso é, esperemos, que se non escapou polo forno adiante, Esperemos. ten que estar aquí dentro. Entón, mira, vamos a ver. Vouche cortar tamén un trociño a ver se damos visto a Ostras, crema. está moi chulo, de color, está moi bonito, A ver de sabor. No, de sabor vai estar bo. O que teño curiosidade por saber onde foi a crema que estaba aí flotando. Está por aí adiante, porque Está aquí. a crema pasteleira Está estaba por aquí, que aí se ve adiante. aí. ¡Olé! Ahí, vela. Un aplauso para don Xulio Mato De tamén. arriba a baixo. Entón xa temos... Pois chegou o momento de probar, querida. Ah, vale, Sí, vale, claro. vamos aí ao cabeceiro da mesa. Veña, vamos probar, non voltes co prato. Aí á dereita, mentras tanto, recordade que repartimos cartiños que froita utiliza Begoña na súa receita. Begoña! Peras. Espera por min. 664-483419, 50 euriños en xogo. Cando queiras, podes ir probando. Aí vou, Uf, vai chegar Jules ahora, pero vamos a deixar que vaya probando. Nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Imos a Vilalba. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, gracias. Ai, mira que Estamos vendo vos. quedaron bonitas os dous biscoitos, A verdade é que sí, calquera dos dous. Eu non sei que vai facer aquí a convidada, pero eu tería dúbidas sobre cal gañaría. É que é moi difícil. Están moi ben os dous. Están moi ben os dous. Pois veña, por 50 euros quer impulsar a túa vida, Begoña. Que froita lle mete Begoña ao biscoito? Peras. Moi ben, aí está. Parabéns polos 50 euriños. Moitas gracias. Vexemos todos os días. Buenas, hasta logo. Chao. Moitas gracias. Xa coño a la veña. Chao, pues nada, Gracias a vos. pues un bico, Rosa. Igualmente. Chao. Igualmente, buenas tardes. Boas tardes. Decía Rosa que os dous tiñan moi bo aspecto, que non sabe cal escollería, pero a Rosa, Ahora sí. claro, ahora Ahora sí, a ver onde A está. pera. Onde está o conto? Espera, antes de nada, parabéns aos cociñeiros porque teñen moita presión en riba. Moita, Porque están moita. Pouco se fala da presión. Están picados entre eles. Moi picadísimos. Hai unha guerra.
Pouco se fala desa alerta, presión. alerta, Claro. totalmente, Dios mío. Temos que saber quen gaña. Vai probar outra vez dos nervios, o sea, mira. No, se xa dixo. Vamos alá. Xa dixo. Rosa de Cuntis, despois de probar as dúas receitas e de reprobar, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? A pera. Begoña Vázquez da Pera. Aí está, pone. Bueno, Fanille falta o equipo de rapaz, necesitaban un respiro. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Co quen anda aí? Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, na Voltas Compradas da Televisión de Galicia. 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao.